Hoxe temos a Mario Toucedo, unha persoa moi activa nas redes sociais en galego. Ten como exemplo unha canal en YouTube que se chama Hola Mario. Eu chamo-me Mario e teño así un canalito que se chama Hola Son Mario e así veñeme denominar a un premio Mestre Mateo. Sabes que son os Mestre Mateo, non? Ah, sí? Bueno, estou nominado como mellor comunicador, bien, a ver si Jano e así. Somos oficialmente unha minoría cultural, ou seja, a xente que fala gallego na Gallecia somos oficialmente unha minoría no propio territorio onde a cultura é o número de mozas que falan castelán multiplica por 4 aos galegofalantes, é así. Sabedes, tedes así algunha idea pola que se produce este fenómeno cultural, é así? Quería falar un pouco, pois eso, da cultura pop, da cultura... Bueno, esta é toda xente que dentro da súa parcela de creación, pois fai cultura popular, non? E coñecedes alguén que faga algo parecido ao que fai algunha desta xente en gallego? Non sei se sabíades que houve xente que chegou ao número 1 de vendas en España cantando en gallego, foi hai un par de anos. E foi no 1979, por un señor que se chamaba Andrés Duval. Unha xente e así unhas persoas que se chaman tamén, pero bueno, que acadaron, pois eso, un hito de éxitos sen precedentes cantando, bueno, non vou poñer nada de pero é coño que coñeces, de masivo, fui a televisión gallega e tocoume cousas así esta cousa, non? Vos vedes a televisión de Galicia? Sí. Que mirades? A mí moitas veces, pois, cando vexo a televisión de Galicia, pois chaman a atención o xeito no que representan casi unilateralmente a sociedade gallega, así que son, pois, xente de máis de 70 anos, que é así, pois, cun certo nivel cultural así bastante, supónse que baixo é así, e que van ao McDonald's e que non sabe ni siquiera pedir na pantalla, así, porque é moi complicado moita de tecnoloxía, non? E, bueno, eso, pois, moitas veces choca ca miña experiencia vital e supoño que aínda máis ca vos, así que supoño que a maioría de vos viviredes nunha urbe urbana ou nos seus arredores ou así. E claro, moitas veces penso, joder, o sea, obviamente a televisión de Galicia é un ente público que en teoría ten que responder aos gustos e ás demandas de toda a población galega, non? Como calquer ente público, non? E non sei se coñecedes algunha destas cousas. Hombre, sí, porque non lo parece Sinchan e non se ve de Sinchan. Hai moitas plataformas que xuntan a creación cultural en galego en internet. Así, por exemplo, temos Twitch en galego que xunta toda a xente que fai stream en galego e así, poden galego que, bueno, vos escoitades podcast? Algún. Podes facer vídeos en gallego e ter a oportunidade de que este premiado con 1000 euros, non? Bueno, non sei se coñecedes un supermercado que se chama Gadis. Hai no por aquí un supermercado que se chama Gadis, é así? Ya empezamos bien, unas buenas cinzas buenas, una galletita así muy gallega. Aquí parece que a xente non pode comer mascafilloas, pulpo, e onte comín un blog de tofu e máis non me quitaron un carré de galleguidade, podese comer outra cousa, tampouco non sei. Bueno, non sei se sedes algunha destas xentes, Rosalía ou Zetangana ou así, pois fixeron unha cousa que, bueno, hoxe en día ainda sigue estando bastante de moda, así, que é coller pois pezas de cultura tradicional de varios sitios e remodelalas para que se adapte aos gustos da Rosalía co flamenco, ou Zetangana coa rumbia, ou carrumba, ou cacumbia ou así, que son pois esos xéneros tradicionais de Latinoamérica ou de España ou do sur de España, e eso, recombínanos para que sexa pois eso, atractivo e para que sexa un produto que sexa pois eso, consumible e que lle guste a xente contemporánea, non? E, bueno, obviamente, isto é algo que non se fai únicamente pois eso, co flamenco ou ca cumbia ou co que sexa, non? Faise con todas as culturas, con todas as cunha música. Farruco foi o boiño, volveu cheo de fariña, e o boiñeiro non é, non sei con quen andaría, que vira como cabiña, marchou onte pola noite, volveu hoxe polo día.
pero o que sí que leo moito é poesía, porque, claro, moitas veces a poesía vese como un xénero así literario moi elitista, porque é así moi complicado, ten moitas metáforas, tal, non sei que, pero realmente é moito máis sinxelo de ler, porque, claro, ti para ler narrativa tens que ler un tocho aí de novela de 400 páxinas, tens que estar aí dedicándolle tempo a ler, cando lees poesía, lees unha frase, e xa está feito, xa lees todo. Ten un fragmento dunha poeta que se chama Arantxa Nogueira, que é de Ourense, que me gusta moito, é así, me parece así como un estilo moito máis directo, menos así enrevesado que... Mulleres ricas, sexo en Nueva York, que toman cócteles de mulleres ricas, Sex on the Beach, Malibu, Bloody Mary, escotadas, noxentas, mulleres que nunca chegan ao soldo mínimo, que beben auga da villa, refrescos de marca branca, pel tremendamente escura, porcidal, escotadas, noxentas, mulleres que son nais adolescentes, mulleres que nunca son nais, mulleres que... España, é así, é de Brasil e de Portugal, é así, fixen varias colaboracións con xente en plan, como por exemplo con este señor que é de Lisboa, que se chama Leo, como aquel de lá que se chama Esteban, que é de Bahía, no Brasil, é así, e tamén, pois, isto, bueno, varias colaboracións así, con xente que fala portugués, é así, e a maioría de xente que me sigue en YouTube, pois eso, é brasileira ou portuguesa, ou así, porque claro, moitas veces pensamos que o galego é así, é un limitante así, socioeconómico, en comparación co español, é así, cando realmente pois non é mentira, ou simplemente que accedes a outro tipo de mercados ou a outros países, non? Como por exemplo, eu facendo contido en gallego, e así que obviamente pois tamén é unha lingua que a pesar de ser pois casi idéntica que o portugués, que as súas diferencias dialectais, pois non é moi coñecida, e entonces é un reclamo, pois eso, en plan de curiosidade para moitas destas audiencias. Moitas gracias así pola vosa atención, e así espero que aprenderedes algo interesante.